O libro é unha caixa. Nun libro caben moitas palabras, diferentes tipos de letras, debuxos, números, que sinalan o paso ou, por que non, o salto dunha páxina a outra. Salto que nunca é mortal. Nun libro hai brancos, como claros de bosque. Hai signos de puntuación, sinais de tráfico que nos deixan respirar e xeran unha música calada. Un ritmo con variacións que nos fai bailar sen movernos da cadeira. Espazos entre liñas por onde circulan fedellos pensamentos. Seres invisibles que fan cóxegas na mente e no corazón. E espertan para multiplicar os nosos soños, para que a vida se enche de cores. E un libro é unha caixa de sorpresas. Hai xente que sempre abre a mesma porta, non se atreve a entrar pola máis agochada. Pode que algo despintada e sucia, e, tal vez, por iso, cargada de misterios. Esa xente cree que as palabras son o que son e que non hai que darlle máis voltas. Pero non vos parece que as palabras se moven, fan o pino, xogan as agachadas, cambian de sentido cando as cambian de sitio, teñen zume, son ata chirría cando non sabemos usalas? Entrar pola porta misteriosa significa entender que o universo está cheo de camiños inexplorados, que é diverso máis que universo. As verdades son moitas, como moitos son os ángulos da mirada. O importante é que esas verdades poden convivir sen anularse unhas ás outras. Tal vez así, xogando a fantasía, chegaremos a conxugar sen tropiezos ese verbo tan usado por Rodari, o verbo despelear. As palabras, al fin e al cabo, abren todas as portas para xogar, non é?